pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Pepe Coira, guionista e produtor executivo, entre outros quefaceres audiovisuais, e na actualidade o vicepresidente primeiro da Academia Galega do Audiovisual. Un dos seus últimos éxitos é a serie Hierro, dirixida polo seu irmán, Jorge Coira, con quen forma un dos tándems creativos máis potentes da nosa terra, vindo a ser, pois, os irmáns Coen galegos. Pepe vai nos falar de cinema fantástico que o abraiou cando era cativo e que supuxo o xerme do seu amor pola sétima arte. Así que imos con As 5 de Pepe Coira. Claro, é que Mary Poppins é a peli por excelencia. A ver, eu son dunha xeración que é previa ao vídeo, é dicir, somos os que accedemos ás películas cando as botan na tele ou cando as botan nunha sala. E toda a nosa relación con esas películas é memoria que logo guardemos delas. É moi diferente, é dicir, do que puido ser a experiencia dos meus fillos ou tal. Bueno, en esa experiencia infantil tan básica, Mary Poppins ocupa o lugar número 1. É o número 1 porque é a que eu lembro como primeira, seguro que non foi a primeira, pero é o que eu lembro como primeira. Nos íbamos desde Rábade a Lugo, de tarde en tarde a, pois, o mellor a facer compras ou e íbamos ao cine. Era a poñerse guapos, de roupa de domingo para ir ao cine. E lembro ver Mary Poppins e sair fascinado da película. Era unha película que medraba na memoria tanto e me parecía tan chula que eu lembro que pasado o tempo, mellor eu teria, o que sei, 20 anos, lembro o medo a volver ver a película e que te decepcionase, non? Entón eu escollera para vela un día que é imposible que nada o estrague, porque é un día horrible por natureza, que era un 1 de xaneiro. Entón, un 1 de xaneiro eu collín, fun ao cine, senteime, eu tendo a sentarme máis ben hacia adiante, senteime na última fila, xusto pegado á porta, para que, en canto eu notase que non me estaba gustando, pirar. Quedeime toda a película e sígueme parecendo hoxe unha película excelente, e dunha fantasía moi pura. E aínda que é Disney, e aínda que é Julie Andrews, e non sei que, Dick Van Dyke, é unha película que eu creo que se te paras a vela, ves que se mete en uns charcos de estilo. A min, por exemplo, hai unha que eu creo que era das cousas que facían memorable, que era o de uns cativos vendo como o seu pai é humillado. Por non falar de cousas do estilo de ir a unha casa e polo feito de rir, polo feito de empezar a soltar as gargalladas, elevarse no aire e flotar, non? Era unha película que estaba chea de momentos moi contundentes, non? E entón, bueno, esa é a película número 1. Claro, esa forma parte dunha serie de películas de terror que eu puiden ver máis ou menos de cativo porque as botaban na tele. Era moi frecuente poder ver cine americano dos anos 30 e ver as películas de terror da Universal. Non é que Frankenstein fose particularmente que me interesase máis do que me podido interesar Drácula ou do que me puido interesar a momia, gustabanme todas. Pero con Frankenstein pasoume outra cousa. Eu fun por primeira vez a Inglaterra con este rollo das viaxes de cando vas como de cativo, con 13 anos ou a practicar inglés, non? E eu lembro chegar un venres e estar ata o luns sin ver a ninguén e sentirme fatal polo decir, estaba nun mundo completamente alleo ao meu, coa sensación de non poder entender unha palabra do que ali pasaba. A xente falaba demasiado ben inglés e nunca paraban de falar inglés, non era como aquí que falabas inglés un pedazo durante a clase, non, ali falaban as 24 horas en inglés. E vías a tele e non entendías nada, eu vía cousas que recoñecía da televisión de aquí e puxeron Frankenstein. E de repente era o de sentirse moi na casa, gracias a Frankenstein, e a unha estupidez que era o de o ben que se entendía. O ben que se entendía aquilo de drink good, food good. Sabes, eu decía, eu sei o que está dicindo este home. Bueno, e por esa estupidez sempre me quedou un vínculo con Frankenstein moi... O de esa sensación de estar en casa con Frankenstein, ¿no? A ver, Perdidos en el espacio, eu pensei nesa porque, sabendo que estábamos falando de películas, a min costa moitísimo distinguir entre cine e tele. E nesa cousa da infancia, eu daba sempre lle de igual valor ás series que ás películas. E tiña era eso, un auténtico friki naquele momento de verse, todo o que se botaba, e había esta que era Perdidos en el espacio, que era a de ciencia ficción. E era unha serie, pues eso, sobre unha familia, era unha cousa moi estúpida de trasladar ao espacio esquemas narrativos, fórmulas narrativas superclásicas e que normalmente podían facelas nun barrio de calquera cidade de Estados Unidos e non habería ningún problema. Pero era no espacio, e había robós, e había rayos láser, e había cañóns e tal, e era super sofisticado.
era o máximo da imaginación, o máximo de nivel, o máximo de look, de todos, claro, e o ves hoxe, e dis, como é posible, non? Como percibimos as cousas, que o que hoxe te resulta super cutre, é o mesmo que onte resultaba fascinante e inmellorable, non? Era como, estaba no máximo do que podían chegar a ser as cousas e eran chulas, non? A película é Los 5000 dedos del Dr. T. E eu esa película vina na televisión, non sei, tería, que sei, 7 anos, 6 anos, 8 anos, non o sei. Seguramente un Nadal, que era cando se borraban máis películas. E alucinara, porque era unha película que non tiña nada que ver con ningunha outra. Unha película rarísima. E nunca souben máis dela. De feito, houve un momento en que cheguei a pensar que eu me inventara esa película, que non existía esa película. Ata que a localicei, gracias, quero dicir, porque sí que lembraba o título, e sí que lembraba o argumento. O argumento é un disparate. Un rapaz que se traslada, non lembro exactamente por que razón, a un mundo de fantasía, onde o que era o seu profesor de piano é o malvado número 1, e ten un plan diabólico para que 500 rapaces toquen un megapiano que el creou, de aí os 5000 dedos, e o heroe é o fontaneiro que lles iba a mañar as averías na casa. Unha cousa moi tola, que claro, eu logo investigando, porque é tan especial, tan singular, tan fora de convencións. Claro, con que te atopas? Con que é unha historia que é unha historia do Dr. Seuss. O Dr. Seuss é un tipo interesantísimo que fixe un montón de literatura, de debuxos infantís e que foi relativamente adaptado, pero moi pouco adaptado ao cine. O Grinch é del, Lorax é del, pero hai moi poucas cousas del. E, por exemplo, en España non se editou porque é intraducible. O gato é tamén del e fai como mundos moi fantásticos, con moitísima coña, pero completamente non hai nin rastro de moralina, non hai nin rastro de unha lógica desas historias, que teñen un afán como construtivo, de aprendizaxe, para no infantil hai moito. No Dr. Seuss eso non aparece por ningún sitio, e é moi inocente ao mesmo tempo, pero moi inocente e moi gamberro. Unha película que eu creo que é moi recomendable. Colei na lista Ed Wood, primeiro porque me veu a cabeza por culpa dos 5000 dedos. É dicir, eu creo que hai moita relación entre Tim Burton e o Dr. Seuss. De feito, el fala del como de Seuss como un dos principais modelos, unha das súas principais referencias, e desde logo o seu favorito cando era cativo. Teñen moito en común. E de aí cheguei a película que a min máis me gusta de Tim Burton, e é unha película que ten moito de cántico ao friquismo que representa Ed Wood, pero creo que máis alá deso, eu creo que para min é a película máis bonita que hai sobre o cine. Esa paixón por facer as películas, moito máis alá de cal sexa o resultado, moito máis alá de cales sexan as premisas desde as que traballas, esa vontade de facer. Hai unha escena que para min é emocionante a tope, que é a de un encontro entre Ed Wood e Orson Welles, e son parte do mesmo. E Ed Wood se reclama como parte do mesmo, e Orson Welles, se eu non lembro mal, acéptase tamén como parte do mesmo. Dous tipos que lle ven sentido a vida se fan cine. Huida a medianoche. De dioses e hombres. As vacacións do señor Hiló. Tarzán de Boderek, Manhattan Sur. Bueno, que? Gustou vos a entrevista? Pois se vos gustou, dadelle o like, compartide e suscribidevos. Por favor, dadelle un pouco aí o like, que teño a miña familia explotada aquí no YouTube para que isto suba.